Salvo nos primeiros minutos de partido, Río Natura sempre foi por detrás. Abondo cerca como para pensar en voltear o marcador, pero mentalmente lonxe, coa sensación de que Unicaja tiña controlado o encontro en todo momento. Quizáis faltaron os lanzamentos exteriores de Corbacho e de Diguar, porque no perímetro atinaron máis homes de altura como Guillén ou Bercins. Precisamente desde a liña de 6'75 estiveron con mellor puntería os de Joan Plaza, que tamén amosaron máis intensidade debaixo do aro e interpretaron con máis claridade o contragolpe. Ao Río Natura faltoulle tranquilidade e tino en momentos como no último cuarto, no que chegaron a colocarse a 4 puntos. Nos momentos decisivos e para desesperación de Moncho Fernández, o equipo fallou e súas accións tan espectaculares como a inverosímiles de Scott mantiveron os galegos no encontro. A próxima parada tamén será lonxe de Sar, pero desta volta ante un rival directo, o 20 Móbil Estudiantes.